Onte lles informábamos da crítica que facía Espazo Común nas súas redes sociais pola difusión que facían os membros do Goberno das bases das axudas para pemes autónomos sen estar aínda publicadas oficialmente. A formación de Espazo Común anunciaba a través das súas redes sociais que tiña coñecemento de que membros do Goberno do Concello do Carballiño estaban a difundir as bases das axudas para pemes e autónomos vía WhatsApp a persoas afíns e determinados sectores antes da súa publicación no boletín oficial. Segundo este grupo, aseguran que se trata dun manexo interesado da información privilexiada absolutamente impresentable e ilegal. O portavoz da formación, Adolfo Nogueira, recalcou os problemas que había co secretario provincial socialista, Rafael Villarino, que denunciaba feitos similares sucedidos na Deputación de Ourense. Estas bases aínda non se fixeron públicas. No pleno do mes de suyo, o Goberno local presentaba o prego que regulaba o reparto destas axudas á corporación, pero finalmente tivo que sacarse da orde do día, xa que si eran aprobadas en sesión plenaria, os trámites burocráticos retrasarían o cobro a estas pemes e autónomos do Carballiño. Deste xeito, decidiuse que serían aprobadas en Xunta de Goberno para agilizar o proceso. Como decimos, aínda non se publicaron no boletín. Foi no pasado pleno do día 12 de maio, cando a totalidade da corporación aprobou as partidas destinadas ás axudas para paliar os efectos da crise do coronavirus, que supera o 1,9 millón de euros. O alcalde en funcións, Manuel Dacal, desminte taxantemente o sentido das afirmacións de Espazo Común e explica que o que están a facer é traballar en coñecer as necesidades do tecido económico da nosa vila sen favorecer a ninguén en especial. As bases das axudas foron a través de aprobarnos en Comisión de Goberno. Esas axudas, indudablemente, que, bueno, pues hai que, dunha maneira ou doutra, entablando conversación con todos os colectivos, non cos amiguismos que eles pensan que nos utilizamos. Eso vámoslo facer agora, despois xa, mañá e pasado, e que se vayan acostumbrando a elo, porque é a obligación. Isto non é como o rollo das mascarillas, que tamén Manolo Dacal daba as mascarillas a un amigo sí e a un amigo non. Parece mentira. Nós vamos a estar con todos, no primeiro ao último, con todos, e que ojalá todas esas axudas que cheguen a todo o mundo, que é un parche importante, é un parche, pero que, bueno, pois que seguiremos traballando para que o noso comercio, a nosa hostelería, os nosos autónomos, pois se sigan subsistindo nunha vila que, gracias a Dios, pois a estas alturas, en estes momentos, temos vida.